Vamos poñelo ao forno e vamos poñelo a 200 grados, porque hoxe hai un soufflé que ten que subir de maravilla. Está posto o forno e nós vamos ca receita doxe, que ademais é unha receita desas soufflé. Soufflé, mira que nome ten. E todo o mundo na casa pensará, ostra, quen fai un soufflé? Eso ten que ser moi difícil. Non é difícil, non. É tan doado que ides ver con 4 ou 5 pasiños e a partir dunha bechamel vamos facer todo. Mirade, ovos, leite, fariña, pementos, un pouco de manteiga e un par de cousiñas, noz moscada e pimenta, pero temos aquí empaquetadiño algún queixo que ten moi boa pinta, ten polo menos boa presentación. A ver que nos di Rafa de onde ven isto. Rafiña! Ola, Iván, compañeiro, oído en O Páramo, chef, provincia de Lugo. Aquí, Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Aínda que chova ou vente, o equipo do Está Chevó van conseguirche sempre o mellor ingrediente, o mellor produto. Para iso somos o programa que somos, e que ti te luzas na cociña. Un queixo de pasta branda, pero de categoría suprema. Xa quixeran os franceses. Por certo, sabes que fai unha vaca no Prado? Pois ver cuadros. Que un pode ser vaca, pero pode ter cultura tamén, sabes? I'm a picker, I'm a grinner, I'm a lover, and I'm a sinner. I play my music in the sun. Preséntovos a Chelo, de Gandería Quintián, aquí no Páramo. Graciñas por atendernos. Gracias a vos, encantada de recibiros. Unha muller que desprende honestidade e amor polo que fai. Non hai máis que vela. Pouco terías que dicir, eu xa che merco o queixo así de chegada. É un queixo de pasta branda. Sí. A tipología deste queixo é de pasta blanda, coa corteza enmoecida, unha corteza natural, con penicillium cándido, e que, bueno, que fai que protolizo o queixo e que teña esta cremosidade tan auténtica. Contame, cando chega o leite, que se fai con ese leite? Primeiro facemos unha premaduración para que as bacterias se activen, posteriormente pasamos a cuajado, moldeado, todo a man, bueno, xa... eso leva desde que empezamos hasta que finalizamos poden pasar máis de 12 horas. Eso solamente para moldear. Posteriormente, este queixo, por a súa tipología, ten un afinado especial, pasa despois, esperamos a que salga o penicillium. Sí, ese hongo. Sí, exactamente, ten que activarse as levaduras e pasa a cava de maduración. Aí tamén cando vimos a voltearlo todos os días e observamos que é o que pode estar pasando, o queixo sempre nos fala. Canto tempo dura iso, esa maduración? Entre 10-12 días e despois hai que envolvelo para que non se contamine, e aí espera en cámara outro mes e medio. Entendido. E canto tempo despois se pode consumir? Durante canto tempo está en consumo óptimo? Uns 4 meses, 4 ou 5 meses. Dime unha receita con este queixo. Como che gusta a ti comelo ou con que se pode comer? Bueno, a min gustame crujiente, o sea, a plancha, por ejemplo, a corteza e a pasta tamén convírtese en crujiente, para untar tamén. Bueno, cada un, como ten esos sabores a champiñón, a frutos secos, ese olor fúngico polas características da nosa cava. Estamos o equipo aquí xa salivando. Iván, a ver que faz con este queixo, algo que este a altura, aprenderemos algo tamén vendo. Iván non está Chevó, non? Eso seguramente. Graciñas, Chelo, por atendernos. Moitas gracias a vos. E por ser tan amable. Moi ben me caeu Chelo xo. Biches como xa hai na nosa terra queixos que se parecen ao brie. Parece un chascarrillo, pero hoxe temos un soufflé francés e temos un queixo brie, que non é brie, que é un queixo néboa. Moito me gusta o nome de néboa. Mira, aguantei sin miralo, aguantei sin miralo. Isto non o fai ninguén. Entre desempaquetar que hai alguén que moito lle gusta, tal cual como dicían, ten esa codia afumada, amofada, afumada, digo eu, amofada, mirade, un queixo que pinta moi ben, moi ben. E con este queixo, que agora vamos a abrir, vamos facer o noso soufflé. Mirade,
Unha cousa que me gusta do Estache Bo é que cociña para todos, para toda a familia. Non me gusta facer moita carallada para tal, pero por eso hoxe traio un soufflé que todo o mundo pensa que é unha historia moi rara. É tan fácil como facer 4 cousiñas que imos facer. Así que tate atento, deixa o medo dunha parte e pon atención porque isto é un pis, pas, pus. Ou pum. Mira, temos un pouco de fariña, un pouco de manteiga e un pouco de leite. Con isto que se fai? Unha especie de bechamel, non unha especie de rus. Pois imos aló. Vamos facer porque isto vai ser un pouco a maxia desto, desta parte que todo o mundo fai, despois vamos facer 4 cousiñas e temos todo feito. De acordo? Así que, que facemos de primeiras? Quentar o leite. Sabedes que a mí me gusta mesturar todo xunto, todo conxunto, xa co leite ben quente. Polo tanto, vamos poñer a quentar o leite e, por outro lado, vamos empezar a facer a bechamel, de acordo? Bueno, a bechamel temos todos máis ou menos claro como é, Estamos, desto sabemos bastante xa, isto tamén é certo. Estades aí para aprender cousiñas novas, pero moito xa sabedes, Moito xa, andades falando comigo, tal, eu fago igual, eu fago diferente. A cociña é de cada un. Mira, eu, cando empecé a cociñar, vale, vamos botar a manteiga, sigo falando, eu empecé a cociñar ben cedo, novo. Por qué? Por cousas da idiosincrasia da vida. Meus pais traballaban, eu tiña, eu que sei, 11 anos empecé a cociñar. E que facían meus pais? Pois meus pais o que facían era traballar. Meu pai taxista, cuidado cos taxistas que xa sei que todos chamades peseteros, non é así. Eso non é historia así, non. Os taxistas hai nos peseteros e hai nos que non son peseteros. Igual que os abogados non son todos mentirosos ou que. Igual que os albañiles, cando se agachan, non se ve a todos a ucha. A un véselle e a outro non, ou que. Pois isto é o mesmo. Miña nai, limpadora. E cando estaban, viñan ás 3, 4, eu saía do instituto e poñíame a cociñar. Cociñar. Miña nai marchaba un guiso, eu poñía as patacas a última hora, eso xa estaba feito de pola noite. Eso tamén é certo, Eso tamén é certo. Pero sí que é verdad que con 11 anos empezas a poñerte a maus dos fogos e pouco a pouco vas dicindo, bueno, isto non é tan difícil, isto non é tan difícil. Ten que gustar, tamén che digo, pero como che digo, a mí me relaxa, pero pouco a pouco vas aprendendo, facendo técnicas novas, e ao final a cociña é moi sinxela. Por iso, non quero que vos quededes ca historia de que hai cousas que non son pa vos. Todo na cociña é pa todos. Ademais, é tan persoal que cada un pode facer máis ou menos o que queira. Témola manteiga, temos aí perfectamente xa medio chisporroteando e vamos botarlle de seguido esa fariña de golpe, e vamos a intentar cocela un pouco. Fácil e sencillo. Mirade, eso é. Vamos a ir cocendo un pouquiño, vamos a isto por aquí. Eso é. E mentras vai cocendo un pouco, nós vamos despois botar o leite, e mentras botamos o leite, vamos ir facendo outras cousiñas. Porque, mirade, a bechamel, todos pensades que se fai dunha sola maneira. Non, hai que pensar que é unha parte líquida, verdad? A parte líquida, hoxe é leite, pero vai ter máis cousas. E como vai ter máis cousas, pois vamos a botar un pouquiño menos de leite. Mirade, se vos queredes facer unha bechamel ou unha fariña ben cocida con un tipo de caldo de pescado, estades facendo tamén, pois, unha bechamel, pero sin leite, Que pasa? Que ten outro nome? Sí, ten outro nome. O nome danos igual, pero a verdade é que o líquido, máis a fariña, máis a manteiga, unha graxa, que podía ser tamén un aceite de oliva, pois o que nos vai facer é darnos esa mezcolanza. Mira como xa está o leite a piques de ferver, xa nos vala así, apagámolo e metémolo directamente dun golpe tamén aquí. Eso é. Mirade, a ferver duro. Isto é o que quería, que ferva ben e baixamos. Aí, agora temos que darlle un pouquiño de caña, vale? Que non faga os grumos, que ao principio parece que fa, pero despois directamente ides ver, non espalles, Iván, non espalles, Eso é, e vamos ir cocendo pouco a pouco. Que non se poña nadie toliño, porque se fai algún grumo, que a veces o fai, vale, non hai problema, vaise ir pouco a pouco, quitando. Temos xa casi o noso boliño feito, Vale. Acordadevos que apagamos o lume para que non se nos pasara, que non se nos cocera demais. Témolo aí, a ver, perfecto. Arranxamos eso así, e xa a lingua vai nos facer de aparello perfecto. Xa podemos tamén darlle un pouquiño,
o mínimo de todo, perfecto, e aí está a nosa masiña, ben feita, perfecto. Ahora sí que ten traza, ó, mira. Por eso, non vos peledes ca cociña, porque a cociña é o que ten. Pouquiño a pouco hai que ir facendo. Agora deixo aquí o mínimo de todo, vale? Pero vou directamente non, afastalo. Mirade, porque así tedes o proceso este perfectamente, e despois poñémoslle lume outra vez. Mirade, vamos facer un zumiño, non? Uns pimentos, non? E como vou facer os pimentos? Vamos a trituralos como un puré, ni máis ni menos, que un puré de pimentiños do piquillo. Mirade, aquí, eso é. Botamos no enchufe, témolo no enchufe. Collemos os pimentos, aquí. Collemos aquí as nosas cousiñas, con esos tringli-tringlis, e poñemos os pimentos aquí. Non vamos facer outra cousa, vale, que metelos aquí no bote, directamente, e trituralos todos, facendo un puré. Escoitade, se vos sobra algunha mercancía desta que facedes aquí, destes pureciños, porque ahora igual escollo 3 ou 4 culleradas, vale? Ou 5 para esta mezcla. Pero é importante saber que isto vos queda para facer unha mayonesa, para calquer cousa. Colledes unha salsa de tomate, poñedes deste, e xa está. Además, mirade, isto é un trisquili-trisquili. O pimento xa está máis ou menos feito, non cocido. Vale. Inda que queda algún grumiño, ímolo encontrar na boca, non pasa nada. Listo, Oye, escoitade, é que é un trin. Teño formijo no cu, pero a cociña é rápida se un quere. Escoitade, eu de pequeno, como vos dicía, empecé cos 11 anos, pero pouco a pouco empezoume a gustar cada vez máis a cociña. Cada vez máis. Vale, e dixen eu, home, pois será bueno ir metendo de cousas a isto. E li algo, vi algún programa como o do Stachevó, facía este tipo de cousas, non? E pouco a pouco fun facendo cousas. É bastante atrevido son, vale? Son bastante atrevido, eso é certo. Entón, pois, embalantoname con calquer receita, pero o soufflé, que pensaba que era unha historia, vin que non era tan difícil. Mirade, isto é un queixiño néboa duns 500 gramos, medio kilo, como se di. Polo tanto, como eu quero uns 100 gramiños, vou a facer así. A ollo, tampouco vos matedes, que tampouco é unha ciencia exacta. Vale, a min estas cousas que teñen que ser, bueno, hai algunha elaboración, é certo, que ten que ser polo libro, porque senón non sai. Pero non neste caso, este soufflé vai sair igual se lle botas 120 gramos de queixo ou lle botas 100. Vale? Así que eu máis ou menos vou vendo canto hai aí e digo, bueno, este cachiño ben o levo. Mirade que crema, A ver que limpa a tábua despois, porque isto ímolo tallear así. Bueno, esta textura é increíble. Así e así. E sabes o que vamos facer agora? Mira, poño isto por aquí. Collo o trapiño para pasarlle ben a este coitelo. E mirade unha cousa. Collemos agora e botámoslo outra vez a ola no lume. No lume. Cuidado, tan saltarinas as cousas hoxe ou que? Tan saltarinas. Mirade, e collemos isto, ese puré que fixemos. Pois veña, unha cullerada. Vamos unha culler por aquí, que vamos a meterlle 4, máis ou menos, vale? Así, 1, 2, 3, vale, un pouquiño máis. Esta tamén. Que sobraba un pouco. Non pasa nada, escoitade. Puñémolo aquí para despois, porque xa faremos algo con el. E que facemos tamén? Botamos este queixo, pero un segundiño. Este queixo aí tamén, mirade. Collo, rapo por aquí todo, e non quero que se deixe nada. E aí, meto. E agora, a darlle outra vez lume a isto. Mirade, imos meterlle esta cocción, vale? Porque despois, mirade que cor, Porque despois desto, ainda vamos a meterlle os ovos, de acordo? Para eso, hai que deixar enfriar un pouco. Primeiro, vamos a mesturar todo, ben? Aí. O queixo vai facer das súas, xa tamén aporta graxa, E aquí. Pois así empeceu de pequeno, que me dicían que tiña que mesturar un pouco de pemento con un pouco de bechamel. Mesturaba, e vía que o resultado saía de lujo, Moito me mola estas cousas. Mirade o queixo, mirade. Esta salsiña, escoitade, val para calquer cousa. Se faz unha lasaña como xa fixemos, vale perfectamente meterlle isto por riba, Porque isto casi a bechamel pero xa enriquecida, Enriquecida do Stachevó, co queixo néboa.
Vale, mira, aí temos, mira como ese queixo vai facendo, e aí, mesturando o baile, aquí temos. Cando era pequeno, a primeira vez que me puxen a remexer, vale, unhas claras a punto de neve, casi morro, casi a fogo, hai que ir ao gimnasio para eso, Eu agora xa vou, mira que brazos teño. E con este que, aquí está, mirade, témola. Vamos a apagar o lume, porque isto está feito, xa empeza directamente a, mirade o que vos decía outro día, tense que ir das paredes. E se vai das paredes, está perfectamente posta. Ala, mirade, agora, que temos que facer? Mirade, vou poñer esta mezcolanza, vale, que é ese puré de pimento, ese queixo, máis esa bechamel, e vamos a poñer noutro recipiente. Pa que? Pa que arrefríe rápido, de acordo? Que arrefríe ben rápido, aquí, neste mesmo. E así nós podemos empezar a poñernos co tema que nos incumbe, que é facer, vale, mirade por aquí, que é facer o noso soufflé. Así que, deixarde por aquí un anaquiño que vou meter toda esta pasta para que enfríe un pouco e meter os ovos, vale? Veña agora mesmo. E xa vos dixen que isto era cousa de nada. 5 minutiños que enfriara, que miredes esa textura, como pegaba, despegaba de todos lados, e agora só temos que empezar a meter os ovos, vale? Así que vou coller a ferramenta, e vou poñer por aquí isto un segundiño, e temos que ir metendo ovo a ovo, vale? Así que vamos a ser medio limpos, Por favor. Ovo, trácala. Metemos por aquí, a ver se non rompe de todo. E mira o que fago, Isto a dir para outro... Vou coller outro bol. Facedeme caso, vou coller outro boliño pequeno, fago así, e mirade, que con esa mau limpiña, poñemos a xema dun lado, vale, porque esta xema xa vai para aquí. Perfecto. E deste feito, facemos casi todos. Vou facer isto así, mirade. Eso piramos así, isto. Non teñades medo tampouco, casmaos, traballade casmaos, dígovolo sempre. Esa xema aquí. E se rompe un pouco, tampouco ha de pasar nada, de acordo? Collemos este outro, pac. Vamos así, collemos, despegamos, este por aquí, e isto así. Mirade, se queredes pasar dunha mau a outra, xogando un pouco aí este choquerelo, esta posta aquí, perfecto. Isto non nos val para nada. Poñémolo por aquí, e agora limpamos as maus porque acabamos de engochalas todas. Así. Ben, xa está, xa pinta. Xa fixemos unha cousa como que do outro mundo, vale? Polo tanto, isto vai para a máquina que teño detrás. Vide comigo. Mira, isto é ben fácil. Collemos. Teño aquí unha máquina, e se non tedes esta máquina, que máis dá? Unha varilla de toda a vida. Eu, para que seguir falando, estar con vos, vale? Pero meto as clariñas aí dos 4 ovos. Vou ir por un pouquichiño de sal. Esperad un segundiño. Vou por un pouquichiño de sal ou non? Sí, dademe un segundo, vale? Collo aquí o sal que está ben preto, mirade. Aquí, eso é. E xa o teño. Busco un pouquichiño de sal aquí. Eso é. Perfecto. E vamos poñer isto a funcionar. Escoitade o que vos dixen, calquera varilla nos vale. Sí, o batedor de toda a vida, este de Mao, incluso o Camao, para poñer o musculiño no seu sitio. Dadeslle un pouquiño de potencia, estas primeiras veces, así como remetendo, e dentro dun pouco, metemos un pouco máis de caña. Pero agora, imos para lo que temos que seguir cociñando, ou que? Ti que dis? Vamos cociñar ou non vamos cociñar? Vamos, vide comigo. Vila. Temos isto por aquí. Tiñamos un ovo metido, aquelo fuchurrulando, que ao final é porque xa nos vai facendo a máquina. E o que fago é mesturar esa xema de ovo con esta pasta que tiña eu aquí. Cando máis ou menos a teña máis ou menos mesturada, así, dándolle corpo, vamos a poñerlle outra. E pira como cae, e poñemos outra, e sabemos o que facemos? Vamos a poñer un poquichiño de sal tamén. Os aromáticos que antes non os puxemos, que se poden poñer agora ou despois. Mirade, un pouquichiño de sal aquí e, sobre todo, un pouco de pimenta e un pouco de noz moscada. Por qué? Porque quedalle ben. Que non che gusta a noz moscada? Non pasa nada. Unha puntiña, mira. Pouca cousa, Aí. Listo. Poñemos por aquí e por aquí. Un pouquiño de pimenta branca e témola xa aí. Perfecto. Vale.
Empezamos a remexer outra vez. Vamos a mesturar esa bexamel de pemento, vale, con esas xemas de ovo e esas cousas que lle fomos metendo. Veña, que traballamos ben. Xa empeza a pillar. Non te salpiques, Vamos. E sigo. Outra, que xa non queda nada. Vale, pin, despois boto o que queda, Mira como se vai humedecendo, como vai pillando o cor. Escoitade, un soufflé non é máis que case un biscoito. Por eso estamos meténdolle aire àquelas claras, porque queremos despois que medre. Un biscoito de queixo. Vale, eso que estamos facendo, Nada máis e nada menos. Mirade, ovo que vai collendo, perfecto. Xa ten outra textura, cada vez máis lisa. E imos limpar con outra lingua isto perfectamente, para que caia toda esa clariña, toda esa xema, perdón. Aí, home, aí. Vale, témola, perfecto. Pois isto para aquí, botolle un ollo a aquelo e métolle un pouco máis de caña. Perfecto, xa temos eso aí, porque vamos misturar todo. Veña eses ovos, veña collendo e pouco a pouco vamos a meter isto en moldes. Xa veredes, Vamos. Isto está feito, O que vos dicía antes. Vale, eu estou aquí, estou a facer o soufflé. Por ahora só o remixín. Que técnica tedes aquí que non podades facer na casa? Ninguna. Vale, cando estén integrados esas xemas, como agora é o caso, de acordo? Aí, xa as temos, vamos esperar a que veña eso. Pero temos que enfornar tamén, e para enfornar teño aquí uns cunquiños tan bonitos. A ver, Aquí vamos meter toda a mezcla. E aquí, así me gusta. E vamos mirar logo que isto xa está feito. Que pasa por ali? Home, logo. Xa sei eu. Isto está a puntiño. Vamos a ver unha cousa. A proba de toda a vida. A ver se espera, a ver. Mirade, ese piquiño que fai, ese piquiño, ese é o piquiño que temos, pico de paxaro, chámanlle. Fixen algo, nada, batir, este caso a máquina, pero se tes unha chisma, bate igual, e bate ben, ademais. Isto cae ou non cae? Non, a ver se non a liamos, E non caeu! Isto estaba fantástico. É tan fácil como pensar que son as varillas as que traballan, nada máis que eso, as varillas. E todo o mundo ten un brazo batedor na casa, E que facemos con isto? Isto é importante, vale? Ven a nova técnica, que é moi fácil, e que seguramente escoitachedes moito tempo. A ver, isto tiro así. Hola, veciño. A técnica... Que pasa? Que tal? Estou na técnica máxima, mira. Ai, sí? Sí, mira. Ai, Dios mío, que faz? Mira aquí atrás, noiches. Pico. De verdade, Ai, además, Dios, Vale, non perdón, os colores. Para que eu estaba facendo cousa, estou aquí moi subido. Mira, é moito, Dixen eu, oiches, veño de boa fe, dixen eu, vou á tenda, vou á super, vou dicir se quere algo, Bueno, me estás ben guapa hoxe, Mira, de verdade. Estás ben guapa, claro, que me arranxei, xa marchaba. Pero non te manchei, era unha broma, Mira, é moito conto. Que vas facer? Un biscoito? Mira. Magdalenas? Parecido. Parecido? Un soufflé. Un soufflé? Pero de queixo. Ai, mira pa aí. como- Estás ben moderno. Salgado, como que moderno. Moi ben, home, un soufflé. Vou a mesturar isto en 3 partes. E ti, dimo o que queiras mentras eu vou facendo cousiñas. Vamos. Non, dijo eu, estás moderno. Bueno, eu busquei, non fai tempo. Claro, este que é doce ou salgado? Este é salgado. Sí, este vai ser un soufflé salgado. Ao final, soufflé é porque sube, non? É simplemente eso, Claro, sube. aí está. Eu busquei no para facelo. E pareciume moi difícil. Dixen eu, este conto, eso non me sai ben. Non Todo me... sempre co mesmo conto, Isa. Sempre que é moi difícil. Bueno, porque Coa atrevida que eres ti, Pero hai receitas que che impoñen, que che parece que... que non se che vai dar ben. Polo ou non? nome franchute, polo soufflé. Se chamara Madaleniña de queixo, facíala. Facía. Pois é máis ou menos o mesmo, vale. A ver, mira, eu busqueino porque estaba mirando para facelo e poñía que este dis que é unha evolución da salsa bechamel que en algún momento algún cociñeiro lle metiu xemas e claras batidas, biches, e daquela naciu eso, para que o biscoito inflara. Tal cual. Que dai ben soufflé inflado.
de toda a vida, tal cual, soufflé infado de toda a vida, falamos da becerra do biscoito, si ou non? Sí. A becerra do biscoito, a becerra do biscoito. A becerra do biscoito non é máis que non ten aire suficiente, que hai demasiada humidade. Claro. Polo tanto, o que fai esa máquina, pero se non a batedora de sempre, que fai cas claras? Incorporar aire. Ese aire que é o que vai facer despois esponxoxo. Bueno, miña tía teño que dicir que o biscoito de toda a vida ela botalle así as claras. E oiches, a min non me sale tan esponxoxo. É que o dela é así, deses que teñen vida. Pois pero entón, é porque lles pon vale, así, e ti algunha vez fixeches claras a punto de neve? Sí. Bueno, eso é difícil. Ai, non o nada. A dificultad dun soufflé. Ala, ala. Bueno, Home. pois daquela temos que animarnos. Mira, temos fai que unha probar. cousa. Mira, antes eu acabo de limpar isto, por que non me faz? Mira, un pouco de manteiga, un pouco de fariña. E vasme untando os sí, moldes, como a sí. toda a vida. Como a Ves, toda toda a así, vida. cos dedos. Sí, home, claro. Home, claro. Vale, Home, primeiro sí. empezarase ca fariña, non? O qué? Primeiro empezarase ca fariña, ou que? Ai, estás liante. En primeira... primeira ca manteiga, ai, mi Bueno, madre. casi picas. Xa me faz dudar e todo, ai. Casi picas. É moito. Eu estou acabando, A ver se acaban antes, tío máis eu. A ver, ó. Entón ti dixeches que fixeches algún soufflé 12. Pero entón sabía. Non. Non, eu non o fixen, non me atrevín. Tuve buscando información. Por eso me... Despois vinlle medo. Pois Bueno, nada de medo, menos mal que mira. non teño un cociñeiro que... Algo que te asustara a toda agora? A ver, non, perda, e se eso non sobe, me dáme medo. Digo, pero bueno, ten que subir, ten que claras. subir. A ver, Non. ten que subir, ten a fariña, ten os ovos, ten as claras a punto de neve, ten todo. Así que xa vamos con isto, témolos. A ver, sí, isto que? A ver. Está ben, así, decías. Eso está perfecto. Untei un pouquiño por riba. Hasta arriba, Hasta arriba de todo ca fariña, Escoita, porque isto... Escoita, isto vai subir de verdad, vai subir. E esa fariña aí non tocou. Non tocou, non. Ai, pero a mí ainda non tocou a manteiga. Sí, eu creo que E sí. se non, A ver. bueno, despois, ai, joa, que isto xo comemos aquí, cucharadas. Mira, eu fago así. Normalmente Isa vou facendo así e que a... Vale. Mira. E agora todos os... Eso, é fora. Bueno, Aquí o tes. o dos trucos de cociña es ti, Vamos cunha culler, témola por aquí. Non, anda, por aquí Veña, que que me temos falta unha. Perfecto. Mira. Ahora xa me teño que lavar Pois antes de ir á compra. Eu o que vou facer é tan sinxelo como isto. Temos todo integrado. Isto vou no puñar Bueno, por está en aquí. pintaza. Nun bol, e mira, o que facemos é isto. Ala, vou ser unhas tama. culleriñas. Aí. E aí, sen manchar, aí. Perfecto. E outra culler, e aí. E se me axuda outra culler, ainda ser máis listo. Claro. Inda que manchedes algo, Ou dunha escoitade, manguiñas. non pasa nada, Inda que manchedes algo non pasa nada, pero eu sempre digo o mesmo. Se non manchamos moito, mellor. Escoita, rapaza. Que pasou? Mira. Xa ten moita. Ten máis fariña que biscoito, vai, levar que Tede cuidado. Vale, vamos facer así. Montámolos, escoitade, ata casi en riba e despois 20 minutos, 25 a 200 grados, que xa nos vamos a ver agora que teño o forno xa Ala. quentiño, vale? Moi ben. Eso é, vale, así. Mira, esta un pouquiño máis. E con isto van a ir ao forno, Pois eu deixo-te xa, vouche botar isto para atrás. Perfecto, veña. Eu sigo por aquí que despois vou no enfornalos, veña. Bueno, daquela non precisas nada. Eu creo que ahora mismo só necesito metelo no forno e que veñas despois a merendar. Perfecto, pois Escolla, daquela... despois non. Hai que comelo ben de seguido, que senón desinfla, Ai, pero non tardo nada, Vou a Vale. atender e volvo. Perfecto, veña. Veña, chao, Pero está aquí. chao. Para esta receita, comezamos coa base dun bechamel a que lle incorporamos o puré de pementos do piquillo. E mentras deixamos a refriar un pouco, separamos as claras das xemas, botando estas últimas unha por unha á mestura anterior. Por outro lado, montamos as claras a punto de neve cun chisco de sal. Integramos as claras coa crema con movementos envolventes. Facémolo a modiño. Engrasamos e enfariñamos os moldes e botámoslle a mestura. Enfornamos 20 minutos a 200 grados, empratámolos e comémolos no momento. Amiguiño, pero mirade esta esponxa, ó. E non dan ganas de pegarse unha ducha xa? Home, logo, o soufflé. Ese soufflé que tiñamos tanto medo con el. E mirade, era facer unha bechamel, botar 4 ovos, facer unha clara de ovo, subila, un pouco de aire e mirado. Non temos aquí unhas madalenas de queixo perfectas. Se non lle queredes chamar soufflé, non lle chamedes. Pero esta é unha receita que triunfa. Sí ou sí, nos cumpleanos, nas ceas, en Navidad, cando que irades. Porque o soufflé te está che bo, o soufflé de todos nós. Aburiño!